Para moitas persoas, a mascota é un membro máis da familia. O cariño que lle temos aos nosos cans e gatos fai que sexa normal que nos preocupemos cando teñen algún comportamento que non alcanzamos a entender. Isto é o que acontece, por exemplo, cun costume moi estendido entre animais, pero que segue sendo unha incógnita para expertos e expertas e do que aínda hai investigación limitada. Falamos da tendencia a comer herba dos nosos compañeiros peludos. A verdade é que os cans comen herba porque sí, forman parte da súa dieta, vale? É normal que coman herba. Os cans realmente, aínda que pertencen á orden carnívora, como moitos outros cánidos, comen vexetais, comen froita e comen herba tamén. Entón é moi normal que saian ao exterior e nos paseos coman herba. De feito, sábese que as nais que comen máis herba teñen fillos que comen máis herba. É algo moi común e forma parte da súa dieta normal. Temos aquí un canciño que anda xogando coa seu xoguete e que come herba tamén, por certo. Entón, que algunhas veces vomiten despois de comer herba? Pois sí, pero é normal que coman herba. Vale. O sea, é algo normal. E a maioría das veces que comen herba non vomitan, co cal cos gatos ocorre algo parecido. Os gatos sí que é verdade que non son omnívoros, son carnívoros estrictos, pero comen unha pequena cantidade de vexetais que poden estar incluídos dentro das súas presas, porque comen moitas presas ao día e moitas veces as comen completas, porque son presas pequenas, co cal no intestino desas presas, que moitas veces sí son herbívoras, hai restos de vexetais, e aparte poden comer tamén herba sen implicar que vomiten, co cal non se sabe moito, queda moito por estudiar, sí que hai veces que ao comer herba vomitan, o cal sí que pode haber certa influencia, pero a verdade é que a maioría das veces que comen herba non vomitan. E máis, as evidencias indican que menos do 25% vomita despois de pacer. Por outra banda, tamén existe a crenza de que cando os animais comen herba buscan purgarse, o que o fan sempre por problemas digestivos. Pero disto tampouco hai investigacións concluíntes. Moitas veces mesmo poden facelo por pracer ou pode ata ser algo bo para os animais. Comer herba é bo porque complementa parte da súa dieta. Entón, sobre todo nos cans, que incluso poden ter unha dieta casi vexetal, non den todo, pero é algo absolutamente normal, forma parte da súa dieta. Así que é verdade que logo os cans teñen outro comportamento que é lamer a herba, que moitas veces o fan despois de chover ou cando a herba está mollada, e que o fan un pouco tamén para coller un pouquiño de auga e de sustancias e iso. Pero comer herba é algo normal e que entra dentro da dieta habitual destes animais. Sí, ou seja, que sempre que veamos o noso can ou o noso gato comer herba hai que deixalo, é algo normal. Sí que é verdade que temos que ter presentes que se comen plantas na nosa casa, hai plantas que poden ser tóxicas, como poden ser as flores destas de Pascua, de Navidade, é mellor non telas, pero os lirios nos gatos é mellor non telos, pero é normal que coman herba, e máis se temos un gato nun piso podemos comprar herba para eles, que xa os venden en macetiñas, e deixala, porque forma parte dun enriquecimiento ambiental que pode ser agradable para eles. E os cans, por suposto, se queren pacer, que pazan. Así que xa sabes, se o teu can ou gato come herba, non te preocupes. É unha desas cousas que seguen sendo un pequeno misterio ao redor dos nosos amigos animais.